Un mes levan os labregos e labregas, gandeiros e gandeiras de Ourense defendendo a súa dignidade aquí no polígono de San Cibrao nestes momentos e contracturadas durante todo este mes. E defendendo e pedindo o que? Eso que temos aquí detrás, non ao Mercosur, porque eso é o que nós nestes momentos temos que facer con responsabilidade política, non ao Mercosur. O acordo que foi asinado o día 17 é un acordo vixente, salvo que decidamos no Parlamento Europeo que non sexa así. O que pretende o Partido Popular é engañarnos, porque está dicindo que xa está salvado con esas cláusulas de salvagarda. Non é certo, as cláusulas de salvagarda será un mecanismo que poña a Unión Europea cando danos a este feito. É dicir, cando estén resentidos os sectores económicos como a gandeiría por ese tratado do Mercosur que xa está asinado, é no momento en que poderían poñer esas cláusulas en funcionamento. Pero ese dano xa estaría feito, o que defendemos desde o Bloque Nacionalista Galego é o mesmo que piden os gandeiros e gandeiras, non ao Mercosur, e iso vai depender do voto que haxa no Parlamento Europeo.